Meaño comeza a transformación da contorna do Centro de Saúde, o Colexio As Covas Meaño, o Centro de Maiores e o Pabillón Municipal de Deportes. Hoxe arrancaron os traballos de humanización da Rúa Herminia Fariña, en pleno centro da vila. É unha calle que dá acceso ao colexio, ao Pabillón Municipal, ao Centro de Saúde e ao Centro Maiores. Entón ten moita densidade de tráfico. É unha obra moi importante, moi necesaria, moi demandada por os veciños. Fundamentalmente consiste as obras en tres aspectos. Unha, ampliar o vial, así poden circular os vehículos en ambos sentidos, cambiar, dotar de novos servicios municipais, saneamento, aguas pluviales e, finalmente, humanizar todo o vial e tamén dotalo de espacios verdes. Así, o vial ampliarase ata os 12 metros de ancho e optarase pola plataforma única para garantir o acceso seguro ao colexio e ao pabillón. Debido ás zonas que accede, intentamos darlle prioridade peonía sobre os vehículos. Entonces, esa é a intención de dar plataforma única para dar sensación de peonía máis que para vehículos. O proxecto ten un orzamento de 522.000 euros, que serán financiados o 50% entre o Concello e a Xunta de Galicia. Está previsto que as obras se rematen a finais do mes de novembro. Non é a única actuación que se está a executar nesta zona. De xeito paralelo, o Concello habilitará unha parcela recentemente adquirida para dotar o centro de Meaño dunha bolsa de aparcadoiro. Neste mesmo lugar había uns viñedos, fixemos con unha parcela de 1.700 metros e o objetivo é dotar esta parcela para aparcamento. Facer unha bolsa de aparcamento moi necesaria nun punto estratégico, neste caso no centro de Meaño. A parcela contigua habíamoslo comprado, que son preto de 8.000 metros cuadrados, que é para futuro multiusos, que estamos redactando o anteproxecto, e sumamos as dúas parcelas, 1.700 máis 8.000, estamos casi preto dunha hectárea no centro do pueblo, que é unha moi boa compra. As dúas parcelas foron mercadas con fondos propios do Concello, que destinou algo máis de 60.000 euros á compra do terreo que acollerá o futuro multiusos e 40.000 o que se empregará como bolsa de aparcadoiro. Neste último xa se traballa pro seu acondicionamento. Está previsto que entre en funcionamento no prazo dun mes.